No 2025, máis de 900.000 turistas visitaron a comarca do Salnés nos meses de xuño, xullo e agosto. Un éxito que presenta un importante reto para a mancomunidade, garantir o correcto funcionamento do sistema de abastecemento da auga. Debemos ter en conta que a rede de auga do Salnés é unha rede de finales dos anos 80, e ademais que inicialmente se foi planificada, tanto a planta como a propia rede, para suministrar a 3 concellos. Hoxe en día suministra íntegramente ou casi íntegramente a 8 dos 9. De un proxecto moi importante para esta comarca, un proxecto que creo que vamos a dar un paso máis, creo que é necesario. Pues, temos turistas, pero non somos capaces de ter esos servicios, pois a verdade é que é complexo, non? A súa aposta pasa por poñer en marcha unha plataforma intelixente de xestión da auga. Para elo establecerán 37 puntos de control ao longo da rede, recollendo información a tempo real e centralizando a recepción destes datos. É un proxecto estratégico. Empezamos por aí, a nos gusta planificar a longo plazo e este proxecto nos vai a permitir algo que a toda agora non podíamos, que é ter datos en tempo real de cal é a situación da auga en 37 puntos distintos da nosa rede. Estamos falando dunha rede de máis de 100 kilómetros. Estes puntos ofrecerán información sobre o funcionamento e permitirán detectar anomalías, como por exemplo a perda de presión nos meses de máis consumo ou as posibles fugas que se produzan na rede, algo que facilitará a toma de decisións coordinadas e planificadas. Cando sobra o recurso, non estamos tan afectados, cada un pode traballar según as súas demandas e con total liberdade. Pero a realidade é que nos meses de verán non vai poder ser así, porque a demanda de auga é tan elevada que vamos a ter que coordinar todo o proceso de enchido dos depósitos de cola. E iso só podemos facer con un sistema de intelixencia. Con toda esta información, a mancomunidade poderá tamén planificar os investimentos. A intención é que estea operativo xa no mes de xuño. Esas lecturas intelixentes para poder, como dicía antes, sacar as propias conclusións e, sobre todo, que é o máis importante en materia de auga, é poder planificar a medio e longo plazo e priorizar as actuacións e inversións, porque as necesidades somos conscientes de que poden ser moitas, pero os recursos son os que son e, polo tanto, hai que saberlos aproveitar. O sistema está englobado no módulo intelixente da auga na xestión turística do territorio, que conta cunha achega de 410.000 euros, cun custo cero para os concellos. Esta contía está incluída no orzamento de case 1,2 millóns de euros que conseguiu a mancomunidade polo proxecto do destino turístico intelixente Salnés.